Ola, familia do Bergan. Son José Ramiro, xogador daquel Bergantiños de fai 34 anos, me parece. Pedíronme aí desde o club que fixese, que vos gravase un pequeno vídeo das sensacións que tuvemos naquela eliminatoria, aquel partido, que esperamos deste que se vai a disputar. E, bueno, nese senso quero vos comentar que, bueno, aquel grupo que formábamos, aquel equipo, tanto desde o primeiro ao último, desde o primer directivo hasta o último utillero, creo que foi un ano irrepetible, polo menos para nós, en todo o ano, o sea, incluso na Liga, pois xa foron as cousas ben. E a eliminatoria en sí, pois afrontamos na cuarta eliminatoria xa afrontamos con ilusión porque xa habíamos pasado 3 eliminatorias e, bueno, isto xa sabemos como é. Na primeira pois vas a ver que pasa, na segunda tal, na terceira tal, entón na cuarta xa o collemos un pouco tal, e despois tuvemos a gran suerte de facer un bo partido en Vallecas e, bueno, chegamos a Carballo con esa afición aí volcada, co partido xa con a presión, bueno, era un acontecimento pois máis ou menos do máis grande que había, tal, e salimos ao campo pois concentrados, con ganas con posibilidades de pasar, aunque xa na primeira xogada ou na segunda nos meteron xa o 0-1, pero, bueno, foi un gran partido con un final triste, que quedou grabado, creo que para todos nós para sempre, hasta o último detalle. Creo que todo o mundo, calquer xogador, calquer directivo, os entrenadores se acordan pois de como foi o partido, do que pudemos facer, do que non, no que fallamos. Entón, bueno, pois foi unha eliminatoria, foi un momento bonito para nós, e bueno, pouco máis teño que añadir a esa eliminatoria. Desta, pois, penso que hai un bon equipo, coñezo a moitos xogadores porque, bueno, seguín a terceira, teño un fillo que tuvo compañeiros aí, Marcos Remeseiro, Aarón e tal, conozco un pouco o equipo, conozo un pouco por o que leo de Lemos, conozco a directiva, sei que, bueno, pues, que hai unha base aí sólida, e penso que, bueno, pues non está descabellado que este Bergan pues poda vengarse desa nosa eliminatoria que acabou de forma triste para nós, non? Entón, penso que, bueno, hai factores que teñen a favor, como a partido único, por exemplo, o campo, a afición. A verdade é que o Rayo tamén é un equipo de primeira división que está facendo as cousas ben, que está arriba, a verdade é que é un nivel un pouco máis tal, pero, bueno, penso que poden dar a campanada, non? Ojalá sexa así, e desearlle suerte, por suposto, e nada máis. Gracias por darnos voz, por acordarse dese grupo, e que mañán pois a sorte e podamos celebrar os
os daquela máis os desta, pois o pase da eliminatoria, non? Ojalá sexa así. E nada máis, sorte para o Bergan e un abrazo a todos, porque coñezo a moitos e teño incluso amigos e, bueno, me sinto, aunque son de Esteiro, estou moi cerca de Carballo, o sea que sorte, vémonos mañá.